fale de min. Eu que lle pido un libro que me fale do meu tempo. Cando leo unha novela histórica, quero que me fale de hoxe. Evidentemente, utilizando a historia como elemento alegórico, se queres, ou como elemento instrumental. Pero o que quero é que me falen de min e de hoxe, que me dean motivos de reflexión que fagan que, decíamos aquilo, de que para que se escribe para cambiar o mundo. Bueno, pues, para que leo para cambiar o mundo. É un libro sobre o medo, sobre como o medo nos domina e nos fai dominables. Sobre como o medo é un instrumento de poder, porque nada nos deixa máis inermes que o medo. Entón, esta xente non é, o sea, ten ese privilexio de que mentras dorme non morre, pero hai un momento no que o privilexio cambia e convirtese nunha maldición. No momento xusto en que un rei, o seu rei, o ambulasaco vixiante, consegue meterlles no corpo o medo a morrer. Entón, utilizan o seu antídoto frente á morte, que é dormir, sin ser conscientes de que se dormen non morren, pero tampouco viven. E, por tanto, esa é a idea coa que eu quixen facer este libro, non? A idea de como temos que facer para liberarnos dos medos, como os países, como as persoas, como os povos teñen que liberarse dos medos que o poder utiliza para dominálos. Quixen que, digamos, que co que se relacionase fose con algo posible, non con algo que o lector se quedase coa sensación de que lle falaban de algo alleo, senón que quedase coa sensación de que falaban de algo propio e que o implicaba na súa propia vida, no seu propio destino. Quero dicir, por exemplo, a recuperación da memoria de quen somos, como nos fortalece frente aos medos e frente a todo. Por tanto, ese elemento que hai fantástico de onde está escondidos eses libros que teñen que buscar e tal, pues é unha metáfora das dificultades que hai que superar, pero que hai que arrostrar esas dificultades para conseguir saber quen somos, e saber por que estamos no mundo, e para que estamos no mundo, como povo, como persoas, etc. Entón, eu quixen escapar de calquer elemento dese sentido, non? Eu quixen, ademais, facer unha fantasía, porque hai elementos fantásticos, pero unha fantasía moi metafórica, moi metáfora do coñecemento. É dicir, hai cousas que descoñecemos, pero que as podemos suplir coa fantasía, non? Pois por aí é por onde quixen tirar. Medo non hai volta atrás, collámonos a man e a toparás. O instinto básico máis profundo, mulleres e homens libres nun novo mundo. Non teñas medo, non hai volta.